Grazas, señora presidenta. Bo día, señoras deputadas, señores deputados. Un proxecto de lei de impulso e ordenación das infraestructuras de telecomunicacións non pode ser un fin en si mesmo. Pola contra, a xuízo do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, ten que dar resposta aos retos que Galiza ten neste ámbito e adaptar a nosa nación aos cambios e as innovacións no terreo das tecnoloxías da información e a comunicación. Este proxecto de lei debera ser decisivo para aproveitarmos as posibilidades que ofrece a chamada sociedade da información para mellorar o nivel social e económico de Galiza. Para lograr este obxectivo global, esta lei debera establecer as medidas necesarias para superar as numerosas barreiras que aínda persisten e que están motivadas por diferentes factores sociais e económicos e debera tamén esta lei propiciar que toda a cidadanía poida beneficiarse en igualdade de condicións das oportunidades derivadas da sociedade da información. Veremos ao longo desta intervención como non só este proxecto de lei tal e como chegou ao Parlamento non cumpre con ningún destes obxectivos a xuízo do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, sino que mesmo por parte do grupo maioritario se rexeitaron emendas que pretendían, por parte do Bloque Nacionalista Galego, facer fronte a esta situación. Pero tampouco cumpren, a xuízo do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, os dous grandes obxectivos que, segundo as diversas intervencións, tanto no pleno de debate de totalidade como na comisión, enunciou o Grupo Parlamentario Popular polo que se debería aprobar esta lei. Os grandes logros a teor da intervención do Grupo Popular, mas tamén do Goberno na presentación deste proxecto de lei, era que, grazas a este proxecto de lei, Galiza podería contar cun plan sectorial de infraestructuras de telecomunicacións, pero, como vemos, efectivamente a lei establece que se elaborará ese plan, mas non establece ningún tipo nin de plazos, nin de cronoloxía para o establecemento dese plan, nin de obxectivos completos, nin de cando e como se vai incorporar as distintas actuacións. Outro dos grandes logros, supostamente, desta lei é favorecer ou establecer o uso compartido das infraestructuras de telecomunicacións por parte dos diversos operadores, obxectivo que nós compartimos, pero que temos que decir que a teor de como vai saír a lei deste Parlamento non se vai cumplir, xa que a respecto do uso compartido simplemente se establece que a Xunta poderá exixir aos operadores ese uso compartido e nin sequer se habeu a maioría do Partido Popular a establecer a posibilidade de reversión das autorizacións aos operadores privados en caso de incumpliren este precepto. Polo tanto, cremos que o proxecto de lei tampouco neste ámbito no que son, segundo o Partido Popular, os grandes obxectivos e os grandes avances que supón este proxecto de lei, se cumpre os mínimos para garantir as necesidades presentes nin futuras da cidadanía galega no ámbito das tecnoloxías da comunicación. Nós cremos que, ademais, calquera norma en calquera ámbito, pero máis neste, debera partir dunha exhaustiva análise de cal é a situación actual e as principais necesidades e eivas en relación coa tecnoloxía co despregamento das infraestructuras das telecomunicacións. Todos e todas sabemos que nos últimos anos se levaron a cabo en Galiza diferentes plans que eran unha aposta neste sentido e que tiñan como obxecto promover o desenvolvemento das novas tecnoloxías como elemento clave
para unha economía intelixente e baseada no coñecemento e na innovación. Lonxe de achegar unha análise pormenorizada a este proxecto de lei, tanto da situación actual, é dicir, do punto de partida, como dos obxectivos da lei, é dicir, do punto de chegada, o que vimos ao longo de todos estes debates, non só os directamente relacionados con este proxecto de lei, sino mesmo en algunha comparecencia da directora da Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galiza, este goberno parte da premisa de que máis do 90% dos galegos e galegas teñen cobertura, por exemplo, no caso da banda ancha, sin que eso, como podemos constatar, seguramente moitas e moitos dos que estamos aquí, se corresponda coa realidade, polo menos non coa realidade desexável en canto ás necesidades de cobertura actual a velocidade necesaria, porque gran parte do territorio que figuramos como galegos e galegas que temos acceso á banda ancha en condicións aceptables, eu convidos, por exemplo, a que calquera de vostedes veña á miña casa e poderá comprobar como a 3 kilómetros de Ourense, como xa teño dito en moitas ocasións, nunca é posible chegar nin a medio mega de velocidade. Polo tanto, creo que ese debería ser a primeira análise que deberíamos facer se queremos facer unha aposta clara realmente integradora da planificación das infraestructuras das telecomunicacións no noso país. Polo tanto, hai que ter en conta que a día de hoxe aínda persisten condicionantes no acceso ás tecnoloxías da información en función do lugar de residencia, sigue habendo 20 puntos porcentuais de diferencia positiva a favor das persoas que viven nos espazos urbanos frente ás que viven nos espazos rurais en relación co acceso a Internet e, por iso, desde o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego presentamos diversas emendas que non foron atendidas e que facían referencia á garantía de que o despregamento se realizase en todo o territorio en condicións de calidade. Como tamén se observa que aínda persiste outra diferencia tamén motivada en función da renda, de tal forma que as familias que teñen máis ingresos teñen máis acceso ás tecnoloxías da información frente àquelas con menos ingresos. E tamén nese sentido, formulamos diversas emendas que se refiren a estas dúas cuestións. A emenda número 1, que tiña como finalidade garantir que a cobertura de calidade de banda larga e a prezos asumíveis e tamén establecer cautelas para a eventual revisión das concesións para garantir o interese público, ou a emenda número 4, na que propoñíamos que nas zonas onde existe banda larga tradicional e a oferta privada non satisfaga as necesidades sociais ou tecnolóxicas de cada momento e que tampouco exista unha previsión de investimento privado en redes de acceso de nova xeración, sexa a intervención pública por motivos de interese público quen garanta esa cobertura. O Partido Popular non aceptou ningunha destas dúas emendas, como tampouco aceptou a emenda número 8 que establecía que a cobertura de calidade e a prezos asumíveis para o conxunto da cidadanía. En canto aos prezos, o Partido Popular pechouse ao longo de todo o debate en dous argumentos. Nun, en que estas cuestións xa regula o mercado, xa vemos todas e todos como ven regulando isto o mercado, pois establecendo cada vez unha fenda máis grande entre as persoas que poden e as que non poden pagar o acceso ás tecnoloxías e, por outro lado, a incapacidade ou a falta de competencia da Xunta de Galiza para poder regular estas cuestións que, a xuízo do Grupo Popular, só poden ser reguladas desde o ámbito do Estado. Pola contra, o que si fixo o Partido Popular a través dunha emenda propia do Grupo Popular que si incorporou o dictame de ponencia e que xa está incorporado ao proxecto que hoxe imos someter a votación é rebaixar aínda máis as garantías de prestación
en relación co que inicialmente se remitía por parte do Goberno, xa que a emenda do Partido Popular limita a intervención pública a garantir a existencia de comunicacións electrónicas de banda larga básica. No proxecto poñía que a Administración Pública tiña que garantir a existencia de comunicacións electrónicas de banda larga e vostedes, no trámite parlamentar, rebaixaron a exixencia establecendo que a exixencia só ten que ser para a banda larga básica. Tampouco no terreo da intervención pública aceitaron a emenda do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego para establecer a perda dos dereitos adquiridos polos operadores privados beneficiarios de axuda cando incumpran cos seus compromisos. Estoume a referir concretamente á emenda número 6. Tampouco aceptaron as emendas formuladas polo Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego coas que se pretendía establecer algún tipo de criterio temporal para a aprobación dos instrumentos que se establecen nesta lei para facela efectiva e para facela realmente útil na práctica, tanto no referido ao Plan Sectorial de Infraestructuras de Telecomunicacións como tamén o rexeitamento da emenda número 23 que facía referencia ao establecemento a que se establecese un plazo para a aprobación da normativa referida ao establecemento dos plans de infraestructuras que afectan ás telecomunicacións. Desde logo, nós non nos pechábamos a que o prazo tivera que ser o que figuraba na emenda do Bloque Nacionalista Galego, pero o que nos parece impresentável é unha lei que non lle establece ao Goberno ningún prazo, polo tanto, non lle establece ao Goberno ningunha obriga. Decíamos no debate de totalidade que este proxecto de lei establecía a respecto dos concellos unha relación curiosa que consistía en que se lle impoñían obrigas en ámbitos nos que non tiñan competencias e que se establecía ou se regulaba a través desta lei a respecto daquelas cuestións nas que sí teñen competencias os concellos. Por un lado, se vulneraba a súa autonomía, mais por outro lado, se lle impoñían unhas obrigas que por parte da Xunta de Galiza parece que non se está disposto a colaborar cos concellos no cumprimento destas obrigas. Estámonos a referir concretamente á obriga de trasladarlle á Axencia de Modernización Tecnolóxica e Información, pero o Partido Popular négase a aceptar a emenda 7 para que a Axencia de Modernización estableza algún tipo de asistencia técnica ou de axuda para os concellos poderen realizar ese cometido. Ou tamén noutro ámbito no que ten que haber co planeamento e coa planificación das infraestructuras de telecomunicacións, a emenda 14 e 15 que respectivamente pretendían que a Axencia de Modernización Tecnolóxica elaborase unha normativa básica que lle servise de orientación aos concellos que non teñen capacidade técnica, nin de persoal, nin económica para facelo polos seus propios medios, ou na 15 que se establecese unha axuda técnica aos concellos para o desenvolvemento das actuacións de planificación que se lle encomendan nesta lei. Todas estas emendas igual, por certo, que todas agás unha das presentadas polo Bloque Nacionalista Galego foron rexeitadas polo Partido Popular. Como tamén, a pesar de que se enchen a boca falando de compatibilidade, rexeitaron unha emenda a número 9 do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego que propoñía introducir no texto unha medida para limitar as solucións privativas no ámbito das telecomunicacións, é dicir, poñer couto as solucións que son máis costosas para a cidadanía e que supoñen un negocio a costa dun elemento básico para o desenvolvemento. E, finalmente, en canto á perspectiva de futuro da lei, a garantía de que os galegos e galegas non sigamos nesas estadísticas que, si é certo, 90% temos cobertura, pero de menos da metade dun
mega establecer medidas de garantía de que sempre se garantice aos cidadáns que o acceso sexa a través dunha cobertura de calidade. Nese sentido, tiñamos a emenda número 10 que pretendía establecer a obriga dunha adecuación continua e da adaptación tecnolóxica para mellorar a calidade de cobertura, é dicir, para responder non só ás necesidades actuais, sino ás necesidades e melloras tecnolóxicas futuras, e tamén tampouco aceptaron a emenda número 13 que tiña como finalidade establecer cautelas no despregamento das infraestructuras das telecomunicacións a respecto da protección da saúde das persoas e do medio ambiente. En definitiva, e remato, señora presidenta, desde o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego non podemos darlle o noso voto favorável a este proxecto de lei porque cremos que non responde nin ás necesidades da cidadanía, nin aos teóricos obxectivos marcados polo Goberno cando presentou este texto no Parlamento. Máis nada, moitas grazas.